A Deputación de Ourense vaise integrar no espazo de datos da saúde DataLife, liderado polo Centro de Supercomputación de Galicia, tras obter unha subvención da entidade pública empresarial Red.es, que financiará o 100% dos gastos asociados á súa adhesión a esta iniciativa estratégica. A institución provincial figura entre as 7 únicas entidades beneficiarias desta convocatoria en toda España. Como contribución inicial ao espazo de datos, a Deputación vai incorporar un conxunto de datos estructurados e anonimizados, sen referencias a identidades, procedentes do Servizo Provincial de Teleasistencia Domiciliaria Avanzada nos concellos da provincia. Estes datos inclúen variables sociodemográficas das persoas usuarias, información sobre intervencións realizadas, seguimento asistencial e incidencias técnicas do servizo. O obxectivo é que estes datos poidan ser utilizados en combinación con outras fontes de información presentes no ecosistema DataLife para impulsar proxectos de investigación e innovación orientados á mellora da saúde e da atención ás persoas. Un dos casos de uso previstos consiste no desenvolvemento dun modelo avanzado de intelixencia artificial baseado en técnicas de Machine Learning and Deep Learning, capaz de analizar datos multimodais de persoas usuarias de teleasistencia domiciliaria para identificar así factores de risco asociados ao desenvolvemento de enfermidades de deterioro cognitivo antes da aparición de síntomas clínicos severos. Esta capacidade de predición temperá podería contribuir a mellorar a calidade de vida das persoas usuarias, facilitar unha planificación anticipada dos coidados por parte das familias e persoas coidadoras e favorecer tamén unha utilización máis eficiente dos recursos sanitarios. DataLife fomenta a colaboración interdisciplinar e a xeración de coñecemento compartido para afrontar retos de gran impacto social, como a prevención de enfermidades ou o envellecemento da poboación.